Un proxecto ambicioso e global que terá que acometerse por partes. Este é a carta de presentación das melloras previstas polo Concello de Ribadumia na contorna do Colexio Julia Becerra Malvar. O Executivo local quere mellorar a mobilidade e incrementar a seguridade peonil na zona. A reforma global superaría o 1,5 millón de euros, polo que o Executivo ribadumiense decidiu establecer varias fases. A primeira delas acometerase con fondos do Plan de Porrense da Deputación de Pontevedra. Vamos a mellorar toda esa carretera dende aquí, dende o Lareca ata o colexio, incluído pasar o colexio tamén, incluso se vai a ensanchar un pouquiño máis. Esta primeira parte do proxecto podería arrancar xa no vindeiro mes de xaneiro e conta co respaldo da comunidade educativa. As sucesivas fases a acometer implicarían a reforma do pabillón polideportivo de Barrantes e o acceso ao campo de fútbol. Estas melloras tamén foron consensuadas coas partes afectadas. Queremos mover un pouco o pabillón, queremos insonorizar tamén o pabillón, que ten graves deficiencias, tamén hai chuvia dentro de cando chove, pois chove dentro do pabellón, e digamos que queremos corrixir un pouquiño todas esas deficiencias, e ao mesmo tempo para o UMIA Club de Fútbol, ao mover o pabellón, pois tamén hai que modificarlle un pouco as instalacións, pero de alguma maneira o que pretendemos é que sean cómodas. Ademais desta actuación, o Goberno local mantén sobre a mesa o proxecto da pousada de Ribadumia. O Executivo local explica que o complexo entrou agora nunha nova fase coa recente aprobación por parte do Pleno da Deputación de Pontevedra dun plan para a súa regularización. O alcalde aproveita para acusar o PP de mentir sobre a verdadeira situación do establecemento hoteleiro. É un proxecto de regularización, un proxecto de legalización da pousada. Se foi aprobado ese proxecto da pousada de Ribadumia de legalización, quere dicir que estaba ilegal, e foi aprobado por todo o Partido Popular da Diputación precisamente para regularizar esta instalación. Por lo tanto, Salomé Peña ve cerca, ou que estamos nese paso casi final para poder regularizar esta situación ilegal ou esta situación que creou Salomé Peña, e agora o que quere é salir nos medios de comunicación engañando unha vez máis os veciños e as veciñas. Ese plan para a legalización da pousada se va adiante por unanimidade no último pleno do ente provincial.